despois do partido de Arenteiro en pretempada, bueno, el sácame titular, penso que non fixen mal partido, pero enganchoume despois no... Deuche caña, Muniz? Sí, sí, Hostia. sí, me deu caña e díxome que mentras él estivera adestrando o primeiro equipo eu non volvería a subir. Cantouse un pouco, non? Sí, eu penso que foi un cúmulo de todo. Sí, notei que estaba molesto. Sí. Claro, tuvo que ser moi duro para ti, eso, imagino. Durísimo, o equipo da miña vida, e cando a mí me di eso, chamame con esa rotundidade, sí, chamame para falar, eu ademais me iba ao pobo no coche, pasei... O sea, se verdadeiramente hai un momento onde quixen deixar o fútbol, foi aí. Pasouse pola cabeza logo de deixalo, ou mellor pasar a xogar a outro nivel, sabes? En quente, o mellor, sabes, estás triste, moi triste. Sí, falando co meu entorno cercano, cos meus pais, coa miña novia, o pasei verdadeiramente mal.